e comunicámoslle ao Concello de Vilamartín de Valdeorras, a atención da Secretaría Xeral, que eu, Enrique Álvarez Barreiro, actuando na miña calidade de alcalde do Concello de Vilamartín de Valdeorras, por medio deste escrito comparezo e como mellor proceda en dereito expoño que por motivos de índole estrictamente persoal presento a miña renuncia voluntaria e formal ao cargo de alcalde deste Concello. Desexo expresar o meu máis sincero agradecemento ás veciñas e veciños, á Corporación Municipal e a todo o personal do Concello polo apoio e o traballo conxunto durante o tempo que tiven a honra de exercer esta gran responsabilidade. E solicito que se teña por presentado este escrito, se dé a conta ao Pleno da Corporación na sesión que corresponda, para a toma de razón da miña renuncia e se inicien os trámites legais oportunos para a elección dun novo alcalde ou alcaldesa. Hasta aquí podo ler. Isto é unha situación difícil para mí, a verdad que me costa moito, son 15 anos dedicados a este Concello. E bueno, é moi complicado, pero a familia neste momento me require, así que agora teño que estar na familia. Bueno, pois, pola miña parte, agradecerche o servicio porque está hecho o Concello e os veciños e que teña unha feliz jubilación de alcalde. Moitas gracias. A transmisión de todos igual. Moitas gracias.